padre, y gracias por la vosa presencia en nombre de Vigo Antifascista, y más una vez agradecer a Cartabón que nos acolla para hacer esta presentación do libro. Agradecer muy especialmente porque además estamos enfrente, antes estábamos hablando con Maribel, estamos enfrente da primera barricada da Rusia chica, ¿no? Estamos justo enfrente, donde Caballero pon ahí luces y cartaces haciendo publicidad do concello. Ahí más o menos é donde estaba esa primera barricada de lavadores. Agradezo especialmente a Carlos Morais, que agradezo continuamente porque é un grande amigo, e agradezo sempre o seu compromiso coa memoria desde hai moitos anos, e agradezo tamén especialmente a Román Alonso a súa presenza, e son parte dos autores deste libro Terror Fascista, Resistencia Popular nas Terras de Entrimo. O que eu resaltaría especialmente é que non é un libro escrito desde a equidistancia, que normalmente os historiadores tenden a facer ese tipo de traballo onde se supón que, bueno, non todos, por sorte, ¿no? Pero bueno, neste caso hai un compromiso claramente antifascista, non é un libro memorialista sin máis onde se menciona as fazañas de determinados personaxes e demais. Entón, digo antifascista e como antifascista agradezo especialmente ese compromiso coa memoria antifascista, agora que se fala tanto da memoria democrática e demais. Entón, eu penso que para nós, como antifascistas, é fundamental que haxa xente, que haxa historiadores, ou xente que escribe o que realmente sucedeu, as memorias de determinados guerrilleiros e demais cousas, que o fagan desde ese punto de vista, do punto de vista do compromiso político, e non desde esa frialdade ou neutralidade. Entón, eu creo que non vou falar máis, simplemente máis unha vez agradecer a vosa presenza, e especialmente a presenza dos escritores aquí presentes. Bueno, vou mencionar o resto da equipa, que evidentemente todos non podían vir: Eladio Anxo Fernández Manso, Cristian Oliveira Brito e Américo Rodríguez. Penso que non hai máis, non? Está, non quero... E, bueno, pois, sin máis, vamos, comezo. Obrigado. E eu me retiro. Boa tarde, amigos e amigas, boa tarde, camaradas. Antes de nada, agradecer, obviamente, a Vigo Antifascista ter convocado esta presentación. É a primeira presentación que fai deste libro. Alén da propia presentación, o día que se inaugurou o monolito as vítimas do fascismo nas Terras de Entrimo no mes de agosto, día 28. E, obviamente, agradecer a Maribel e a Gonzalo, a Librería Cartabón, pues, por ceder este espazo, non tan grato, tan querido por mí, ¿no? A ver, o libro que hoxe vamos a presentar é o quinto volume dun proxecto moi ambicioso, un proxecto en construcción, que é a tentativa de recuperar a memoria histórica antifascista nunha das comarcas deste país, concretamente a comarca chamada do Val do Limia, oficialmente conhecida como Baixa Limia, erróneamente conhecida como Baixa Limia, Val do Limia. Baixa Limia sería parte xa do Estado portugués, comarca que engloba a cinco concellos: o concello de Lobios, de Lobeira, de Muiños, de Entrimo e de Mande, e que na altura de 1936 tiña a volta de 21.000 persoas, 21.500 habitantes, dedicados maioritariamente á agricultura e á gandeiría. Então, por tanto, é un traballo que está acoutado nun espazo xeográfico moi concreto, do que sería, non, situado no que o destacaríamos como o sul da Galaica Central e a parte máis meridional do sul da provincia de Ourense. A diferencia dos outros 4 traballos que xa están publicados, este é un traballo colectivo, no cual, tal como dixo Xavier, pois, escreven 5 investigadores,
Cristian Oliveira Brito, que é un xoven historiador dali de Entrimo, que realiza un encuadramento socioeconómico e sociopolítico do Entrimo republicano. O Eladio Anxo Fernández Manso fai unha chega biográfica aos dous entrimeiros que morreron nos campos de concentración nazis, Abilio Álvarez Bernardo e Abelino Pérez Rodríguez, Román Alonso Santo, ¿no? Román, que nos acompaña, pues, aborda o importante fenómeno da loita guerrillera antifranquista no Val do Limia entre 1939 e 1943. Américo Rodríguez, que ten nacionalidade portuguesa e que de Castro Laboreiro, pues, estuda de bullo que é a retaguarda de Castro Laboreiro, que as bravas terras de Castro Laboreiro, onde procuraron refugio centos ou millares de antifascistas galegos e do conxunto do Estado español a partir do inicio do golpe de Estado de xullo de 1936. E finalmente eu, que cumprín o papel de coordenar o libro, e a miña parte, pues, está dedicada a facer unha biografía das outras 12 vítimas mortais do fascismo nas terras do Entrimo, das quais temos constancia documental, que podemos constatar documentalmente que sí que foron executados ou asesinados. O libro cumpre basicamente tres objetivos. O primeiro, tal como dixen ao principio, é darlle soporte científico ao que vimos facendo desde o ano 2018, que cando se monta o Comité pola Memoria Histórica do Val do Limia, nos días previos á primavera de 2018, montase o comité. E a partir dai o comité o que está tentando, pues, reconstruir todo o que foi a represión, quebrar a amnesia imposta polos vencedores de 1936 e que foi perpetuada pola narrativa do actual rexime post-franquista, o rexime dos 78, que non é máis que fillo lexítimo do rexime do ano 36. Entón, é o soporte historiográfico e científico, pues, para homenaxen as vítimas do fascismo nas terras de Entrimo, que tivo lugar o día 28 de agosto en Ferreiros, que é unha das aldeas de Entrimo, na cual vivían, non sei agora me lembro se son 3 ou 4 das vítimas das 14 que temos localizadas, e na cual tamén residía a única muller que foi fusilada na provincia de Ourense, que foi fusilada, digamos, legalmente polas autoridades franquistas. O segundo objetivo do libro é avanzar na reconstrucción da brutal represión provocada polo golpe fascista, que é un proceso, pues, inconcluso e incompleto. Este libro, igual que os traballos previos, que son 4, ¿no? Unha biografía que se sacou no ano 2018 a unha militante comunista. No ano 2019 editouse unha biografía de Benito Valencia Bouza, que era o tenente alcalde do Concello de Muiños e o secretario do Sindicato Campesino de Souto, que era un dos múltiplos sindicatos de influencia comunista de carácter campesino que existía na provincia de Ourense, que é todo un fenómeno que ainda está prácticamente por estudar. O ano anterior, foi no 2020, no ano 19 editamos unha biografía dunha mestra que tivo que exiliarse con toda a súa familia e que estivo refugiado durante máis de 2 anos en Castro Laboreiro. E finalmente, pues, o ano pasado, pues, fixemos unha homenaxe aos antifascistas de Lobeira e editouse un traballo, un estudo sobre como foi o proceso de represión neste concello. É un proxecto todo moi moi ambicioso, que pretende, pues, recuperar da amnesia imposta, pues, o período republicano e a resistencia popular ao golpe militar e as dramáticas consecuencias dese golpe, do que nos definimos como xenocidio galego nesta rexión meridional do noso país. Cando empezamos co comité, tiñamos identificado 13 vítimas mortais no Val do Limia, ou executados no Val do Limia. Que quere dicir isto? Xente que foi sacada da prisión de Celanova ou sacada da prisión de Ourense e a trasladaron por X motivos a unha zona do Val do Limia e ali foron executados. No primeiro monolito que chantamos na curva de Fontaboa, que é unha curva que era entre 2 aldeas do Concello de Bande, entre Xordos e Negueroa, que foi o 14 de setembro do ano 2019, xa aparecen, grabados na pedra 25 antifascistas.
E actualmente xa temos elaborado un censo de 41 antifascistas suficientemente acreditados. Eu insisto moito no tema de suficientemente acreditados porque na cuestión está da recuperación da memoria histórica antifascista que ten moito cuidado porque o mínimo erro que se poda cometer vai ser utilizado polas forzas reaccionarias e forzas fascistas pois, para dizer isto é unha manipulación, entón, por tanto, aquí hai un error co cual ergo todo o resto tamén é un error e te cargas todo o traballo previo. De facto, hai algúns nomes máis que se transmitiron por medio de da memoria oral, por medio de xente que nos informou, mas aínda non dimos atopado a documentación suficiente que acredite que sí que son vítimas do fascismo. É importante o caso de Lobeira, porque antes da investigación tiñamos coñecemento da existencia de 8 vítimas e o traballo de campo permitiu localizar 4 máis. Isto significa un incremento do 57% dos rexistrados nas bases de dados do que de nomes e voces no ano 2012. Entón, se isto fose extrapolado mecánicamente no cómputo nacional, nomes e voces sigue falando de a volta de 4.700 vítimas, con resultado de morte, estaríamos a volta de máis de 10.000 executados na Galiza por parte do franquismo. Aquí é onde reside, digamos, a importancia do micro traballo, da micro historia, do traballo de campo, ¿no? Que moitas veces, pues, como ben sabe Román, ¿no? Si os que fan o traballo de campo son desa zona, pues, se le permite chegar a información, que os historiadores académicos ou que venen das universidades de Compostela, Vigo, da Coruña, pues, non se van a abrir esas portas, porque non hai o conhecimento personal, familiar, etc. ¿No? Eu creo que este, para min, é unha das principais achegas do traballo que está facendo o Comité pola Memoria Histórica do Val do Limia, que estamos logrando localizar a moitos vítimas que non aparecían e que nunca aparecerían se ninguén fixese ese traballo de campo. O terceiro objetivo do que estamos facendo e tamén do libro, ¿no? É contribuir, ¿no? A alertar e a mobilizar conciencias frente a embestida fascista que estamos padecendo e que non aparece por arte de magia, ¿no? Sino que consecuencia, por un lado, da crise agónica do capitalismo que recurre nos momentos de crise a ditadura terrorista da dominación burguesa para disciplinar e para asustar ao povo traballador. Ofensiva fascista que, como todo mundo sabe, pues, está promovida polo IBEX 35, polos medios de desinformación da oligarquía e pola práctica totalidade das forzas políticas institucionais do réxime dos 28. Isto é un fenómeno a escala global, ¿no? Que ten as súas expresións características específicas en cada formación social concreta, ¿no? E o paradigma deste recurso que históricamente emprega a burguesía é o que está acontecendo hoxe nos campos de batalla do leste de Europa, ¿no? Donde un Estado nazifascista que foi amparado, promovido e apoiado pola Unión Europea, polos Estados Unidos e pola OTAN, o sea, polo imperialismo anglo-yanquisionista, desde o golpe de Estado de Maidán, que se desenvolveu entre novembro do 2013 e marzo e febrero do 2014, pois, nestes momentos, por moito que os medios de desinformación neguen a realidade, pois, as forzas que está apoiando a OTAN, se ve nos símbolos, nos seus uniformes, no seu discurso, pois son forzas claramente nazis. Ben, eu creo que teño algúas cosas máis para contar, ¿no? Eu considero que, en todo caso, despois no debate, nas preguntas, pois, hai algúas cosas que podíamos tocar, ¿no? Basicamente, que son as 4 teses que nos, como Comité pola Memoria Histórica do Val do Limia, levamos desde prácticamente a nosa Constitución intentando desmontar, que son as 4 teses erróneas que sigue defendendo e elaborando o que se chama o movimento memorialístico, basicamente vinculado ás universidades, á academia e co apoio das institucións. É dicir, que na Galiza se sigue falando da Guerra Civil na Galiza. Na Galiza non houve Guerra Civil. Na Galiza non houve frentes de batalla. Por qué? Porque os gobernadores civis das 4 provincias encabezados pola pequena burguesía republicana, negáronse
a armar aos sindicatos e as forzas obreiras. A explicación do que pasou no Val do Liña a partir do día 20 de xullo, que sería a segunda tese errónea que se siga alimentando, o golpe de Estado do 18 de xullo. Na Galiza, o golpe de Estado comeza a desenvolverse, a implementarse, a partir da media mañá do día 20. Ou seja, casi 72 horas despois do inicio do golpe, o 17 de xullo, nas Canarias e nas colonias españolas do norte de África. No caso de Ourense, o golpe de Estado implementase ás 12:30 da mañá coa lectura do bando de guerra en 4 ou 5 puntos simultáneos da cidade de Ourense. E a partir de aí é cando, por medio de telegramas, ¿no?, se envía a todos os alcaldes que son cesados ou que se teñen que pôr ao servizo das novas autoridades militares golpistas, ¿no? Golpe de Estado que se produce, ou se facilita, por qué? Porque os gobernadores civis foron timoratos, estaban acomplexados e tiñan tanto medo ou máis medo a clase obreira, o proletariado armado e organizado, que as forzas reaccionarias que estaban nos cuartéis do exército, da Guardia Civil ou dos carabineiros. O caso concreto de Ourense tamén nos permite entender todo o que pasou despois no Val do Limia e tamén é extrapolável ao conxunto do país. En Ourense, creo que hai xente que entrar. En Ourense, o gobernador civil naquele momento chamase Martín March, críase como en todos, prácticamente todas as cidades e grandes vilas, un comité de defensa da República, formado por cuadros políticos da Frente Popular e da UGT. Ese Comité de Defensa da República ofrece ao gobernador civil que en cuestión de horas chantaría a millares de traballadores en camións para tomar a cidade de Ourense e copar os principais centros da reacción, ou sea, os cuartéis do exército, dos carabineiros e da Guardia Civil. Estamos falando dos carrileiros. Naquele momento estaba en plena construcción as obras do Camiño de Ferro que ia unir Zaragoza con Ourense. Por tanto, había máis de 10.000, 12.000 traballadores nesas obras e que intervirían con Ourense. Convocase unha greve xeral, o gobernador civil dixo que sí, ás poucas horas desconvoca a greve xeral e, finalmente, o gobernador civil fixo todo o contrario do que tiña que facer e entregou a cidade de Ourense, por tanto, a provincia de Ourense, ás forzas sublevadas. Iso non o salvou, porque Martín March foi detido ás poucas horas do día 20 de xullo no seu despacho. Ele era un pequeno burgués e os que foron detidos, os que foron a deter, que eran as máximas autoridades militares e da Guardia Civil, díxolles a famosa frase: ustedes son unos malos caballeros. Aos poucos meses foi fusilado. Esa é a segunda tese, digamos, a tese de que o golpe de Estado prodúcese o día 20 de xullo. A terceira, había un plan deliberado e planificado de exterminio, o que nos definimos como xenocidio galego. E a cuarta tese é que a memoria histórica non é memoria histórica a secas, non é memoria histórica democrática, sino que ten que ser memoria histórica antifascista e republicana. É unha falsidade dicer, é unha falsidade, unha infamia leer na Lei da Memoria Histórica Democrática publicada fai uns días polo BOE de que a inmensa maioría ou a parte da totalidade dos executados, asesinados durante a represión franquista, durante a Guerra Civil e nos décadas posteriores loitaban polo actual réxime, pola democracia, polo estado de social e de dereito. Iso é o que aparece na Lei da Memoria Histórica Democrática que está en vigor, que é unha lei que pretende lexitimar basicamente o réxime do 78. E basicamente en dúas cousas que para min son fundamentais e que teñen a cuestión do imaginario e dos símbolos é determinante sempre. Embora esta lei é un avanzo respecto á lei do ano 2007 de Zapatero, é unha lei que igual que a Zapatero só procura reforzar a lógica institucional do post-franquismo. E instauran dúas datas. E con isto finalizo. 31 de outubro, que foi a data da aprobación da actual Constitución española vixente.
a converte como o día da lembranza e homenaxe a todas as vítimas. Página 12 do BOE. Hai que ter o que hai que ter para meter isto aí. É unha burla, é un insulto aos antifascistas e unha mofa ás máis de 10.000 vítimas de galegos e galegas executados polo fascismo. E a segunda é a data do día 8 de maio, que a converte en unha, bueno, sabedes que a derrota do nazifascismo ten lugar por parte do exército vermelho, do exército soviético, e a derrota do nazifascismo ten lugar cando claudica e asina a rendición incondicional dos generais alemáns frente ao mariscal Zhukov, e é o día 9 de maio do ano 1945, e non o día 8. Ese é o que se inventou a Unión Europea para decir que o día das liberdades, bla, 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 bla. Entón, creo que isto é o que basicamente eu queria transmitir, e vou dar a palabra ao compañeiro Román. Boas tardes, agradecer a Morais, a Moreda e a librería por facilitarnos esta exposición. Este libro faise, traballamos gracias a que Carlos Morais nos foi instigando a todos para que aportáramos algo. E a min, como eu había feito un traballo, o libro este Saltando a Rayos, sobre a guerrilla e tal, pois fai algo sobre a guerrilla. Entón, tratei de coller partes do que estaba nese libro, despois algunhas cousas que viña traballando despois que me parecen interesantes, digamos, para situar outros temas que vou explicar. Pero, bueno, eu rapidamente vou dicir. Acaba ali en Entrimo o goberno republicano, a alcaldía republicana. Entrimo fora deu a golpe, chegan as noticias. En principio pensaban que era unha sanjurzada máis, pero despois já empezaron a ter información de que había, de que a cousa estaba mal. E incluso, curiosamente, os propios autoridades da Guardia Civil informaban. Largaibus, que xa hai que empezar a veñer unha orde de detención. Entón, a ventaxe de Entrimo é que está tocando con Portugal, entón, já é moi boa relación, digamos. Entón, pues, toda a xente republicana que tiña un medo, pues, marcharon para que puder. Alguns pues, non estaban en ningún tribo naquele momento, estaban en Orense, estaban en outro sitio, por exemplo, en Erundina. Erundina estaba, veu despois, veu ali cun meu amigo protexendo, refugiou na súa casa, ali en Ferreira do Paulo, descubre na entón, fusilan nos dos. Ao haber estas detencións, estes asesinatos, a xente está en Portugal, a xente máis adiñeirada, burguesa, tal, buscanse saída, hacia América, hacia Francia, por aí, se for buscando a vida. Pero outros, hai un sector que non teñe máis remedio que quedarse en Portugal. Porque, algúns por medo, e despois viñan os desertores de guerra. Son chamados a filas, chavales novos dicen que non, que subir a guerra por unha moi interesante, sobre todo o franquismo con Franco tanto, estamos ali. Isto se foi movendo, algúns se entregan, outros quedan, vai se movendo. Entón, en principio, un problema de grande, que isto deuse tamén aquí na provincia de Galicia, o abastecimiento dos xentes fuxidos nos montes. A xente ten que comer todos os días. Entonces, eso es una situación muy difícil. Entonces, allí en Portugal había una miseria brutal. En Portugal no eran acogidos por el Estado salazariano como una acogida favorable. Allí que tuvieron una acogida espectacularmente acogedora por parte de la vecindad portuguesa. Eso es algo espectacular. Meterlos en nuestras casas, protegerlos, avisarlos de cuando viña a los guardias portugueses. Bueno, eso fue una cosa realmente es lo más importante. Yo creo que hay que destacar eso. Entonces, pero claro, el Estado portugués los persigue. Los guardiñas, bueno, la Guardia Republicana, detienen, después resulta que se les escapa un montón de ellos, escapan, si ya quedó, que se les escapan, detienen, se les escapan. Es decir, que, había esta situación. Los guardias estaban, portugueses estaban comprometidos también, que tenía una guerra que no había de ellos, de tener gente
era un chama la palestra de Goya, no me ha mencionado antes, la maestra Eudoxia. No, escondida durante años ahí, tenía que subir casco ganado jugando en Portugal, había una zona que era en Castro Obreiro. Castro Obreiro, situémoslo aquí. Aquí está, normal. Aquí está Antrimo, aquí está Lobios, Niños, Bande, vale. Entonces, aquí lo era. Entonces, aquí está Castro Obreiro. Aquí en estos sitios tienen una costumbre de tiñan, en la zona gandeira, no inverno. Baixaban o gando hacia as casas que tiñan máis baixas a 600 metros de altura, así, 500 metros, digamos, baixas. Pero bueno, baixaban, se echaban allí as inverneiras. Baixaban allí. E no grau, que facía máis calor, subían o gando hacia as zonas máis altas, digamos, a 1000 e pico metros de altura. Zonas máis frescas, chamaban as brandas, porque é un terreno máis así, semipantanoso e tal, con moita vegetación, e todo, o gando ali está mellor. Non ten tantos moscas. Allá, ¿no? Entón, os refugiados aproveitaban cando subían jogando para arriba e les ocupaban as casas de abaixo, cando viñe a inversa, cando viñan no inverno para baixo e nos tiñan que estar arriba. Imaginaivos casas todas de cotillado de palla, de ramas, a situación portugalera terrorífica. Mas Portugal explica o Américo aí o Américo Rodríguez de Castro Obreiro, a situación económica era muy mala en Portugal también. Entonces, tenía que recibir a aportación dos familiares. Entonces, xerouse una serie de trasego de viajes, de gente, rapaces, de adolescentes, mujeres, utilizaban en el transporte de valle comida refugiados, desde Entrimo a la de valle comida tal. ¿No? Y ahí destacó a una mujer, por ejemplo, la pasionaria de Ferreiros, que era una rapaza de 60 años, luego de 18, aprenden porque tenía los pais refugiados y a la de valle comida. Esto está, ¿no? Entonces, quiere decir que a veces se estamos cuantificando solamente los fusilados y los que fueron asesinados, pero hay toda una historia de una represión brutal. Una ¿qué pasa? Que llega un momento en que ya no hay posibilidad de detallamiento, aquello no da más de sí. Chegan xente de fora a Castro Obreiro. Chegan de Asturias, Sotornino, que vi que era un policía de Asturias. Estuvieron na batalla de Asturias, cando cae Asturias, teñense que vir. Estamos falando xa durante a guerra. Había aquí algúns de Lugo, o secretario, varios libros, o Enrique Médico, a todos estes, que van se refugiando aquí. Estes chegan, non teñen familiares, e les teñen que comer. Entonces empezan os roubos. Chámanlle como queren, les teñen que comer. Entonces, isto tamén se genera debate, porque claro, como lle vas roubar un cabrito aos veciños que te están protexendo? Entonces, a cuestión era, pois, facer, digamos, andaba no contrabando, miseria, pero bueno, contrabando, andar, porque eran xente que saltaban unha civilidad, digamos, pasaban a raya con a bota, tal, non? A raya que non existe unha raya, pero bueno, andaban por aqueles montes, non son ministros, tal. Entón, empezan eses asaltos. Asaltos que, bueno, roubo, bueno. Vale, vai avanzar, eu vou rápido. Depois chega un momento en que já acaba a guerra, no 39, entón chegan outros. E outros que viñan, entón eu pongo o puño de pé aquí para que me explico mellor. A ver, son xa asturianos. Ven un grupo novo, 10 asturianos, veñen, baixando por os montes, e chegan aquí ao sitio o famoso de Casallo. Casallo, o que estuvo en proyección que houve aí nos Montesinos e tal, é aquí en Casallo, non? Entón, chegan aí, confluyen que había despois, había outra xente que andaba nos montes sin estar en Portugal, por exemplo, o bailarín que andaba aquí, que despois foi un traidor, traicionou aos guerrilleros e ele foi fusilado tamén despois. Aquí estaban, había outra xente, aquí, por exemplo, na zona central do Ourense estaba o Mario Dolangullo, un guerrilleiro, digamos, con unha capacidade extraordinaria. Foi dos poucos que conseguiu ser vivo, morreu despois na transición, despois da de Francia, en fin, tiñan as dotes para guerrillas,
Entonces, andaba por el centro. Pues estaban los irmãos Solucins, que era una mujer, los irmãos, escapados también, ¿eh? Entonces, estos andaban todos por toda la Galicia, por Foncillas, por un lado, así había, por todos los sitios, guerrilla que se quedó por ahí, en principio con más supervivencia. Chegan estos, claro, aquí chegan Marcelino Gafas. Marcelino Gafas era comisario político, había estado, bueno, cargo importante del ejército republicano, ven aquí, tiene unas dotes de liderazgo, entonces, si en esta guerrilla están, pensemos que había gente anarquistas, do PSOE, do PC, republicanos, siempre, había moita variedad ahí, ¿no? Entonces, bueno, hay un liderato ahí natural de este Gafas, que después esto derivó en una formación del ejército guerrillero galego, que es muy importante, ¿no? El Casallo era la ciudad de la Selva, digamos, que era un sitio porque era inaccesible en aquel momento, porque el problema de aquí era la guerrilla de tener un sitio donde poder estar. Entonces no había mucho. Bien. Ellos llegan aquí, quieren pasar a Portugal, porque su intención era marcharse. Coller, a ver si por Portugal y hacia Oporto. Tal. Pero al llegar a Portugal encontrarse con una resistencia, un acoso de los guardias portugueses. Bueno, tuvieron que retroceder, piden ayuda, contactan con la izquierda, los comunistas portugueses de verdad. Entonces aparece allí otro personaje. Otro personaje que se llama Elie, en aquel momento era Antonio. Era Antonio, se me llamaba Antonio Brasileiro. Antonio Brasileiro, así. O Brasileiro. Y este había llegado aquí en el año 39, había llegado desde Francia, enviado por la Internacional Comunista, a él y otros, con la misión de reconstruir o intentar reconstruir el Partido Comunista Portugués, que había una escisión ahí, no estaba reconocido por la Internacional, digo ahí. Entonces, este brasileiro, que el nombre de él, pues lo digo porque en el primer libro intenté, me sabía que todos los datos era Víctor García, brasileiro. Ahora aquí queda ya resuelto este tema, no hay duda, si hay los datos que aporta y tal, confronto, no hay duda. Bien. Entonces él ven con un grupo para aquí, 7 u 8. Claro, que venen personajes, pensad que Arcadio Ríos, que fue después un guerrillero, que participó en la fundación del ejército guerrillero, eran dos imágenes, aquí veo Arcadio, Tim García, este morreu después de un asalto aquí, porque después, bueno, estos llegan y estos tienen y todo. Aquí, donde se puede ir, yo preguntaba, yo viví con un tipo de intrimo que estuvo refugiado, y entregóse o da guerrilla, no llevó co corpo, era un tipo muy pacifista, un tema de armas, ¿no? Si yo regaló un arma, un tipo, un portugués regaló un arma, metió en un burato, y no quería saber de armas, era así muy pacifista. Pero él dice, mira, dice yo, ¿dónde iba? Dice, mira, déjate estar, iban donde había. ¿Y dónde había? Pues, comerciantes de la zona, comerciantes que no estuvieran muy cerca de los cuarteles de la Guardia Civil, en fin. Entonces, desde allí atacaban en Lourdes, atacaron en Porto Quintela, llegaron hasta Sunquero de Envía, y anduvieron en la zona. Pues, ¿no? Bueno, el contrabando hacia Orense, Orense está aquí. Por estas rutas de bande por ahí, había un trasiego de contrabando enorme. Entonces, ellos estaban ahí, funcionaban también, combinaban contrabando con estas historias, ¿no? Bien. A todo esto, aquí estamos rendidos, no aquí, pues al final se marcharon, este Víctor brasileiro, que veo aquí refugiado porque estaba acosado en Portugal, era ese refugiado aquí, pensaba que era un sitio que no había carreteras, no había coches, es decir, eso era, un autobús había, porque bajaba de, pero que no era como ahora. Entonces él estaba aquí refugiado, mayo de 43, choca allí con un contrabando, tuvo que matar a un guardia de Portugal. El guardia portugués, Dallo Alto, con historias, dice tres historias, los guardias del edificio caso, pero un tiro fue. Dicen que los testigos que hay, que si tenía una pistola en la boca de Martínez, pero yo que se lo perdí, pero me lo tiro. Entonces tuvo que escapar. Pero curioso es que el historiador, como aguado, o menciona que un guardián mató, porque esto también tiene una habilidad para camuflarse. A policía portuguesa no tenía.
eu diría que os militares non tiñan localizado quen era. Después, xa cando detectaron o cadáver de Leic en Estrado, por aí, Silleda, vale, xa se identificaron. Porque dixe que estaba moi ben camuflado. Entón, ele despois, ele instalouse en Orense, un personaje en Orense en Vigo, aquí arriba, tiña unha casa aí, a muller estaba aí. A muller en un libro, está Mons Fajardo, que é un libro, un sexto de Mazás, fala da muller. A muller era unha compañera do exército republicano, estaba outro día nos asturianos, onde facía limpiezas, despois, el proxecto era por un fogo amigo, digamos, por, hai que dicirlo así, propios guerrilleros o liquidaron. Un choque político que houve despois nos anos 46, cando chegan gallos, se van, e Carrillo, ando que e tal e cual, entón, ao final, liquidaron a este, liquidaron a algúns máis por aí, a Monzón non liquidaron porque non que lo detuvo, según Lister, o detuvo a policía en Barcelona antes. Es decir, hay un choque de queda fuera do libro. Pero bueno, aunque a guerrilla, digamos, a contextualización é esta. Para que tengas una idea de que aquí a guerrilla era xente de... Dentro de había algúns enlaces, un punto clave na guerrilla era os unhos enlaces. Es decir, o guerrillero está no morse e necesita enlaces. Necesita que me informe dos clientes de Brasil, que lle diga onde están os comercios, como que hai, como funciona, todo esa historia. Incluso recados. E as coisas ao ejército franquista, na seu combate da guerrilla, acaba moi duramente aos enlaces. Esos eran fusilados simples. A veces sin pruebas. Claro. Liquidados porque era a forma de, digamos, cercarlos. Cortar o avituallamiento, digamos, da guerrilla. Entonces, aquí morreron, digamos, tamén, con os elementos de enlace, etc. En resumen, é isto. Pero bueno, non digo nada máis. O que non cabe dúbida é que houve unha resistencia que continuou, que as cousas non foron como las contaron, nos intentaron contar, non? Na Galiza non houve resistencia e non houve ninguén que se... A guerrilla en Galicia houve momentos en que era a máis organizada de España. En Valencia está bastante forte, non é un experto en ese tema, pero sei que en algún momento chegar aquí enviados, digamos, do Partido Comunista, que era xa... O xoe estaba tamén aquí, este Gafas, que era o líder do exército guerrillero, do primer congreso que houve en Casallo, e era do xoe. Despois, ano 48, cando xa se acurra, se pon moi fea, porque xa va poso... Incluso hai unha carretera que fan xa... Se fan os alemáns, que andaban co tema do Donfrán, fan a carretera ao Casallo en total. Xa podrían recibir nunha carretera xa, xa rápido, xa non é tan fácil. Unha cosa que tú, por aviso, sabes que veñen ali a 10 km, pois te non sendes capaz. Se te presentan ali por sorpresa, é moi difícil. Entón, digamos, algún emisario que eu tuve aquí de, bueno, enviados do Partido Comunista tal, sorprendíanse da organización que había aquí en Galicia do... bueno, a partir do 48, sabes que... Ese é outro tema. Gallo, isto non, Carrillo, Pasionaria e Antón, creo que. Foron a Moscú, non sei, parece que... Viñeron dicindo que Stalin ya había dito que se deixaron de guerrilla, que a guerrilla que era enviable. Entonces, dase unha situación rara, que o Lister denuncia, claro. Tes que disolver a guerrilla, pero a guerrilla, o PC non era... Era unha parte. Ya era algo máis, ya era moito xente. Entón, que xixe. Pero, por outro lado, hai contradicción aí, digamos. En tal caso, a partir do 48, se vai disolvendo todo, e quedan algúns ligados, que o último foi este, o piloto aquí en Lugo, que morreu no 52, ou así, pues, mataron. Pero xa estaba aislado totalmente. Xa non era... hai un vídeo, en YouTube hai moito vídeo, por exemplo, de Camilo de Dios, que ele explica ben. Camilo de Dios dice, antes tú necesitabas a xente, había colaboración, señal, que nos lavaran a roupa, que nos viñas todo mollado, que te secaran, que te tituaras comida, tal. Entón, dice, ao principio tiñamos moito apoio, pero despois
a Guardia Civil, a las autoridades empezaron a castigar, tal, que, de quemar la casa a que apoyaba a guerrilla, quemar la casa. Entonces dice, mira, dice, no chegabas ya a un sitio, un libro muy tarde, dice, mira, comede e marchai, porque nos queman a casa. Es decir, entonces se empiezan a ver ya descolocados. O la cosa, entonces en el 48-49 se fue desmontando todo. Esta guerrilla antifranquista de posguerra, pues acabó así. Eran en España sobre 8.000, que es un número importante, e falase de que salieron vivos unos 300. Fue una sendría. Pero bueno, xogaban, este impulso da guerrilla después do 45 era porque se estaba, pensando que non estaba contratado de Potsdam, o Franco, foi reconocido como o zar, España non foi admitida na ONU hasta o ano 55. Digamos que a legitimidade do Estado español tira tanto como a guerrilla. É dicir, a guerrilla representaba o gobierno legítimo, que era republicano. Entón, a guerrilla, a esperanza era manter en vilo, digamos, unha loita armada que a nivel internacional permitira que sí, os aliados que tal, pues, viñeran aquí a sacar a Franco. Pero Churchill e o Truman, ya dixeron que non hai. Entonces, sobre todo Churchill era, bueno, defendeu a Franco a tope. As conversacións de Potsdam están na internet, Debe ser o que di Stalin, o que di un, o que di outro. Están hai actas públicas. Intervimos como que iramos, porque somos, estamos en familia, entón cada quen que fai as súas preguntas, propostas, consideracións. No, como sempre me toca a miña preguntar, porque teño un premio de preguntar de primeira, dame un premio todos os anos. Entón, teño que cumplir o guión. No, eu queria dicir que camarada Morais tocou un tema antes que podíamos falar. Evidente, a raíz destes antifascistas hai un profundo debate, sabedes que ora aparece o que se chama da esquerda compatible. Que esquerda compatible. Dicir, bueno, loitamos contra o fascismo, pero a Zelensky deixámoslle que veña ao Parlamento que nos explique todo. Bueno, loitamos contra o fascismo, pero as Nacións Unidas, esta última proposta de Rusia de loitar contra o fascismo, contra a xenofobia e contra o racismo, así como anos atrás a Unión Europea se abstiña, o votaban contra, neste ano se votou. E o goberno español, por supuesto, tamén, claro. Entón, hai unha esquerda compatible que non sabe como situar esta cousa, non? E onte foi lunes, hubo a interparlamentaria da OTAN, por certo, do meu punto de vista, é unha das batallas máis importantes que ten a esquerda democrática, revolucionaria, antifascista, da loita contra o enemigo do mundo que a OTAN, dixo que o 2% xa non chegaba, que había que empezar a aportar un pouquinho máis. Entón, iso ven o fío de que as democracias liberales, burguesas, como dicía Carlos Casio ao principio, apoyan o capital, o gran capital, o capital neste caso transnacional, o capital imperial, controlados polos que tiraron as dúas únicas bombas atómicas na humanidade, o 45. Bueno, agora parece que eles non foron, que non se acordaban disto. Entón, quero dicir, ao fío da memoria, que vos transparentaron, creo que había que extrapolar, un pouco tío fixeches, non? Extrapolar, porque a historia é a maestra da vida, é así, o dicen certos clásicos, ¿no? A historia é a maestra da vida, temos que aprender da historia. E para retratarnos os tempos actuales, sobre todo para a nova xeración. Os que temos 100 e pico de anos, máis ou menos, xa sabemos algo, ¿no? Pero, sobre todo, para a xente xoven. A perspectiva histórica, ¿eh? Por que estamos aquí? Que facemos aquí? Que é eso de a memoria antifascista no entrimo?
que no sirve de disculpa, para. Era un pouco... un pouco profundizar eso aí, porque é un tema apasionante, non? Que facemos aquí? A utilidade da memoria. Claro, que facemos aquí? O rei da presentación do libro este. Porque, bueno, ese é un fenómeno histórico, pois se só me lo quedamos no fenómeno histórico, bueno, está ben. A historiografía, non? Pero se analizamos na historia, nas contradicións daquela época e da hora, que hai de semellante? Si se pode dicir así, bueno, non quero dicir palabras de Marx, que algún se repite a historia de unha forma trágica, non? Porque, claro, porque... Eu creo que o papel que teñen algúns dos colectivos da memoria histórica antifascista, os colectivos antifascistas que hai na Galiza, que son poucos, non? E con poucos activistas, é basicamente denunciar o que está acontecendo na actualidade. A Unión Europea, que se presenta como a líder da democracia a nivel mundial, dos valores humanistas, democráticos, está amparando, apoyando un réxime claramente nazifascista na Ucrania. E tú ves os medios de desinformación da burguesía e din todo o contrario, de que Rusia é amá, Rusia que está cometendo mortes de civis todos os días, non? Abusos... un xenocidio, etcétera, etcétera, non? Cando os propios dados que dá o propio réximen da Xunta Fascista de Kiev fala de unhos poucos miles de civis mortos, dos quais unha boa parte son civis que o propio réximen de Kiev se encargou de executar, mas todos os días sí que hai vítimas civis que están provocadas polos disparos con artillería por parte do réximen de Kiev sobre algunha das cidades heroicas que están resistindo como dones que todos os días ten 2, 3, 4 vítimas civis e non sei ningún medio de comunicación. Então, eu creo que o papel dos colectivos antifascistas da memoria histórica antifascista é non ter un papel neutral, ¿no? E non practicar o autismo. Oxe, quen está combatendo realmente nos campos de batalla, quen está desnazificando unha parte da Europa que nazificou Bruxelas e Washington é o exército ruso e as milicias internacionales que combaten con o exército ruso. Eso é o meu ponto de vista e vou defender até o final porque é a verdade, porque somos antifascistas con Z. Mas, voltando ao libro, para non desviar un pouco a atención, eu creo que hai un tema que para min ten unha importancia porque tamén o descoñecía a súa dimensión e o propio proceso de estudo e de investigación logrou destapar algo que estaba oculto. Oxe, calquer galego ou galega minimamente informado, cando se fala da provincia de Ourense, identifica a provincia de Ourense como unha provincia pois atrasada e baixo control do caciquismo puro e duro. Iso é, digamos, a lectura da política da provincia de Ourense. E que, por tanto, a imensa maioria dos habitantes da provincia de Ourense que votan mayoritariamente ao Partido Popular, pois son todos unhos reaccionarios. O cual a propia realidade constata, a que fai o Comité de Memoria Histórica, que son unha falacia, unha cousa que vote en Partido Popular porque hai unhas redes caciquís, clientelares, que te obrigan a votar, pero non se entende que nos actos que nos facemos, o primeiro acto que foi a da colocación do monolito da curva de Fontalboa, había máis de 350 persoas, desas 350 persoas, a volta do 90% eran habitantes do Val do Limia. Claro, unha boa parte dos que estaban ali, aplaudindo, e emocionados, votaron Partido Popular nas eleccións municipais. Ben, de aí que son reaccionarios e fascistas? Non, iso por un lado. Segundo lugar, o estudo do que aconteceu en 1936 e na etapa republicana constata a importante influencia que tiña naquela altura o Partido Comunista na provincia de Ourense. O Partido Comunista, según o censo de xullo de Dobrado 36, tiña na Galiza a volta de 7.000 e pico filiados, non? O que di o censo que se conserva nos arquivos do PC. Desos, en Galiza? Na Galiza. Na provincia de Ourense, o partido, o PC, tiña máis de 3.000 militantes. Iso representaba o 40%. Entón, como se pode entender que unha provincia como de Ourense, na cual en 1936 o 90% da poboación activa dedicábase á agricultura e á gandería, eran labregos, tiña unha militancia tan activa e o Partido Comunista estaba lle disputando a hexemonía
ao PSOE nas casas do povo, de Ourense, do Carballiño, bueno, nas casas do povo que existían na provincia, no Valdeorras, etc., e tamén no sindicalismo. Pois explica por varias razóns. Primeiro, por a liña política que o PC decidiu implementar na Galiza, cambiando un pouco que eran as posicións máis ortodoxas que lle viñan dictadas ás veces desde fora, sen suficiente estudo da realidade concreta e específica da Galiza, da súa morfoloxía de clases por parte da Internacional Comunista e por parte do PC en Madrid. Então, hai unha serie de textos que algúns dos cadernos que temos publicado aparecen aí recollidos, o caso de José Silva, que fixo unhas aportacións importantes nesa cuestión, etc. Mas, sobre todo, a figura de Benigno Álvarez, que era de Maceda, que era o veterinario de Maceda, que era unha das figuras máis importantes da provincia de Ourense do século XX, ¿no? Tenía unha gran capacidade de influencia, tenía un carisma impresionante, e logrou, con toda unha xeración de comunistas que se foi cincelando na provincia de Ourense, que sería a segunda xeración de comunistas ourensanos, de bolcheviques, con nomes e apelidos, que quizás foi a mellor xeración comunista da historia deste país, lograron articular en abril do ano 36, no que se chamou a Primavera Vermella de Ourense, ou a Federación Campesina Provincial de Ourense, que chegou a articular a máis de 150 sindicatos no conxunto da provincia. Isto como se concreta no Val do Limiano? Cousas que antes se descoñecían. Poño un exemplo porque eu creo que é o que vale, porque a acción teórica, se non vai acompañada a práctica, non vale para nada. Como unha acción práctica, se é unha teoría que sustente, como unha estrategia, tamén está condenada ao fracaso. No primeiro monolito que chantamos na Cova de Fontaboa, ao acabar o acto, un dos familiares de unha das víctimas, do que dixen antes, do Benito Valencia Bouza, achegouse e dixo: "Oi, mira, estás interesado en ter o carné do meu abuelo?" Que carné? O carné do sindicato. De que sindicato? Bueno, do sindicato que teñen ali no pueblo. Como fala? Como se fala popularmente, non digo. Vale, sí, claro, este o Manolo vive tan emigrados en Barcelona. Pasaron unhas semanas, chamou, me dixe: non atopei, non encontrei o carné do abuelo, pero sí que teño aquí as actas da fundación do sindicato e as actas de todas as reunións, o libro de actas e o libro de finanzas do sindicato. Entón, a partir de aí é cando se elabora isto. Ese sindicato non aparecía recollido en ningún traballo da historiografía académica deste país porque desconhecían da súa existencia. Entón, neste caso foi meramente o contacto persoal, as relacións que se establecen, en que alguén que guardou iso como un ouro en pano, e como guardaron? Porque este home foi fusilado. Guardaron porque a súa muller, Digna Penín, meteu todo, cortou o libro, as follas do libro de actas, e meteu-nos dentro de todo o papeleo das terras que tiña, da propiedade da súa casa, e estuvo ali durante décadas en que ninguén o tocou. Vos, si vedes os papéis, parecen co selo, co carimbo, que foron carimbados fai medio minuto. Están intactos. Entón, daí se saca, porque toda a investigación, en que prácticamente en todas as parroquias, con boa parte das parroquias do Val do Limia, había sindicatos campesinos, unha alianza obreira campesiña, e esos sindicatos eran basicamente de hexemonía do Partido Comunista. E iso, a historiografía oficial deste país, académica, e basicamente a historiografía, e nisto vou ser crítico, porque hai que dicir a verdade, dos que desde a década dos 70 comezaron a reconstruir a memoria histórica antifascista, basicamente son dous polos, ou un polo, que era o polo da esquerda nacionalista, mas a esquerda nacionalista non lle encaixaba no seu proxecto todo o que se representa o legado do Partido Comunista, por tanto, iso non se tocou, por iso fixo moito fincapé noutras figuras que a día de hoxe son as que destacaban, digamos, no frontispicio dos executados e do imaginario colectivo, claro, porque a Alexandre Bóveda hai que o que se dá o día da Galiza Marte. Por que? Hai outras figuras máis importantes. Benigno Álvarez ten moitos máis méritos que Alexandre Bóveda, en todo caso, desde un proxecto de reconstrucción do antifascismo con un programa claramente de clase,
antes que Alexandre Bóveda, obviamente, hay que estar con outros, ¿no? Eso por un lado. Y en segundo lugar, o PC, que yo digo con todo cariño, ¿eh? Porque son do PC. Claro, digo con todo cariño, o PC é corresponsable de que o réxime do 36 se transmutara, no proceso de transición, no actual réxime do 78, como dicen antes, é o fillo lexítimo. Por iso non se pode, ninguén se pode espantar nin botar as mans á cabeza cando lee a nova lei de memoria histórica democrática, o que pretende, que xa digo que é unha lei que dá grandes avances, porque hoxe, Abel Caballero non pode ter na cidade de Vigo chea de símbolos fascistas se colles esa lei. Ten que eliminálos prácticamente todos, inclusive con os vos abogados se conseguiría acolléndose a lei da memoria histórica democrática a cruz, porque se a Zapatero era ambigua e deixaba moitas zonas oscuras, esta é moita máis clara, moito máis clara. Hai que retiralle todas as homenaxes que o Concello de Vigo lle ten dado durante 40 anos a todos os autócratas fascistas. Aquí lembrai que cando sai pola cidade de Vigo a final da Guerra Civil a Lexión Cóndor que desfila, o comandante da Lexión Cóndor entregalle ao alcalde de Vigo en aquel momento, que era Suárez Llanos, un cuadro do Führer. E o Concello de Vigo fai un homenaxe ao Führer e a Alemanha nazi. Iso foi revogado. Non, está sin revogar. Entón, eu creo que hai que utilizar as armas, neste caso do enemigo, considero que o Estado español, ¿no?, o burgués español, o noso enemigo, para lutar contra o propio enemigo. E creo que hai que utilizar esa lei, mas sabendo que esa lei está viciada porque desde o inicio que procura legitimar basicamente o réxime do 38. Dicir que, bueno, porque xa que inxiu aquí foi polo que lutaban. Claro, se tú des iso nun homenaxe, e ves que os que estaban nesa listaxe militaban no Partido Comunista de España, na CNT, na UGT, no POUM, claro, o monolito moverase, non? Porque por arte de máxia, porque ninguén asume que o que loitaba era por este rexime que non recoñece os dereitos fundamentais nin individuais nen colectivos, non? E que estaba iso control da mesma oligarquía que deu o golpe de Estado en febreiro de 1936, estaba iso control das mesmas familias, non? Para nós é fundamental que o estudo da memoria histórica, a recuperación de todos esos persoas que foron executadas, que foron maltratadas, que foron torturadas, as quais se lle roubou as súas propiedades. Claro, o fascismo apropiouse, enriqueceuse. Claro, eu sempre lle conto a Xavier, que para mí é unha das miñas teimas, non? Portela Valladares. Portela Valladares era propietario, era un tipo moi rico, era propietario del polo gallego, e era propietario de dos tranvías da Coruña, e cando falece, deixa por escrito no seu testamento, cando falece en París, está por escrito, está na rede, se pode buscar, que entrega todo o seu patrimonio ao povo galego. Entón, vamos, hai que facer un estudo. E a propia lei da memoria histórica en algún momento di que é posible facer un estudo para recuperar as propiedades individuais e colectivas que foron expropiadas. Nesta. Sí, deixa aberta, non? Aí está, é ambiguo, pero deixa aberta. Claro, mas eu creo que a lei, sendo realistas, da actual memoria histórica democrática, atinxe o teito posible, plausible. Máis non pode facer, máis sería romper a baralla e romper os acordos da transición. Iso non o vai facer o PSOE, que é a peza chave do actual réxime do 78, non é o Partido Popular, que votou en contra. Outra cousa é que o Vox e os sectores máis intransixentes e reaccionarios do Partido Popular poñen a funcionar de forma hiperbólica, decir barbaridades sobre a lei, entón iso lle facilita ao PSOE que a lei vaya para adiante e dá, digamos, un verniz de lei antifascista. Mas, bon, van a desmontar o Val dos Caídos, non? Pero hai dous días, o día 20, a delegado do goberno español en Madrid, militante do PSOE, permitiu as marchas falanxistas da apoloxía do franquismo, da apoloxía do xenocidio, etc. Aplicouse a lei? Non. Vai ser aplicar? Pode ser. Ou pode que non. Ou pode non ser. É que xa non se debería ter permitido facer ese tipo de marchas, ou que dixeste antes,
hai unhas semanas, o Estado español, xunto ca práctica totalidade dos países, dos Estados occidentais, non da Unión Europea, dos Estados occidentais, votaron en contra dunha resolución da ONU para condenar a glorificación do fascismo. O goberno español, do falso goberno PSOE Unidas Podemos, do falso goberno PROGRE, que dixeron, PSOE Unidas Podemos, votou en contra. Son 52 países en contra, que son todo Occidente, o sea, prácticamente toda a Unión Europea, Estados Unidos, Canadá, e aquelas, digamos, colonias que teñen voto na ONU, como Micronesia, como Liberia, e cousas destas. 52 votos en contra de condenar a glorificación do fascismo. Saiu aprobada con 105 votos a favor de prácticamente todo, bueno, de prácticamente todo o mundo, o sea, os países da América Latina, de Asia e de África, e 15 abstencións. Esa é a realidade. Entón, claro, cando aquí se fala de alerta antifascista, hai que parar o avance do fascismo, é todo bla bla bla, é todo para aparentar. Son eles os que están apoiando, financiando o fascismo en toda Europa. Abertamente. Porque claro, que aquel si Putin es amigo de los fascistas. La Meloni xa condenou rápidamente o goberno de Rusia, condenou a operación especial pechou filas co OTAN. Claro, e era o gran medo que tiña, digamos, os medios de desinformación da burguesía. E acaba. E financia, están militares ucranianos, están en Zaragoza, e a Margarita Robles está lle dando ese entrenamento e tal e cual, e esta guerra está ganando Ucrania e tal, o sea, unhas falacias que non se sosteñen, é un relato falso e unha... Eu só queria puntualizar, eu penso que as cifras esas de afiliación a PSOE hai que revisarlas, porque o dato que teño é que a nivel de Estado no 36 o PSOE tiña sobre 10.000 afiliados a nivel de Estado, e terminou a guerra con 200.000. O sea, o PC, no proceso da guerra, pues foi crecendo, e tal. Entón, eso, o que pasa, e outra cosa, pues, podemos ter tamén despois que a veces ese extenso se infla. E a veces nun partido que non ten carnés, na ilegalidade, o PC non tiña carnés. Non había carnés. Entón, diferenciar quen é o afiliado e quen non. Porque hai xente que se dá... Estuve no PC no 72, 73. Estuve no aniversario, 50 aniversario do PC. Estuve no aniversario, se dá correr unha. Entón, tú, unha persona que se dá cartos boa partida. É pequeno burgués. Hai xente que... Claro, eu apoio ao PC e tal. Son do PC. Eu algúns que eran do PC, despois resulta que aquí na transición, no ano 76, en dixembro, houve un referéndum para a transición, impulsado por Suárez. O PC promoveu a abstención, boicot a esa referéndum, a normativa franquista era un referéndum que non tiña sentido. E foi masivo o apoio. Eu vivín e vin xente ali que moi de esquerda se foron a apoiar la reforma política porque traía la democracia, traía la paz e traía todo. Entonces, con el bombardeo e na excomunión que se creou as profesas e tal, é dicir que as cousas son complicadas. Pero bueno, eso é outro. É outro caso, o que estaba falando de Ucrania e tal, está claro. O fascismo, a descripción que fixera Dimitrov era o terrorismo. O marxismo terrorista. O que pasa que o terrorismo, disto, é que son terroristas. Non son terroristas. Bueno, surges aquí. Pero as armas que están facendo en Libia, en Siria, en Ucrania, tal, eso é terrorismo. Entón, é o imperialismo. É máis. A Guerra Civil Española non foi unha guerra civil, foi unha intervención externa. O goberno de Franco non tiña nada que pintar, eso está pintado. Nada que pintar, sin o apoio de
de Hitler e Mussolini, Bernardo. Y en Inglaterra promoviendo a Portugal también, promoviendo a Portugal y Inglaterra y promoviendo a no intervención, a no intervención. Es decir, un gobierno impulsado, apoyado por Hitler y Mussolini, las democracias no intervención. No intervención. Entonces, ¿qué decir, chico? Eso no fue una guerra civil, fue una intervención, como nos hay ahora en Ucrania, como en Siria, en Libia, tal. Entonces, ¿qué pasa? Que las guerras, una vez que te que entras en ella, el ataque tiene contraataque. Y hay muertos por todos los bandos. Entonces, claro, chéganchos, estos de que dice Montado Moreno, los 50-50, digamos, todos mataron, a ver si. Un depósito de perro pescozo y echa las patadas, son dos violentos. Hombre, si tú estás pidiendo pedos, pues concentra con las patadas. Entonces, es decir, hay que contextualizar. Y el contexto siempre debe ser internacional, que en este sentido está bien. Porque si no miras internacionalmente tal, meternos, no sé, hay que analizarnos, ¿no? a matarnos entre nos, no es cierto. Esto está diseñado desde arriba. Aquí el que se sale del tiesto lo liquida, ¿no? Lo liquida, pero lo elimina, lo saca del lo mismo día, ¿no? Evidentemente, cuando tú afirmas que el censo puede estar hinchado, é certo que puede estar hinchado, mas o que é verdade é que existe ese censo. O Vito Santibrián, na historia do Partido de Unidade de España en Galiza, publicada por Edis do Castro, sí. Dá esas cifras. E non o publica aí, mas eu teño o censo ese, coa organización do PC, o esquema do PC, e pon o número de filiados que ten en cada unha das provincias do Estado español no verano de 1936. Pode estar hinchado, sí, pode estar hinchado, mas eu creo que no caso de Ourense aproximase bastante, e dou outro dato que é moi relevante. Nas eleccións que se producen en febreiro de 1936 e que son as que dan lugar a que se acelere o proceso de golpe de Estado, o proceso de tombar, ¿no?, a democracia republicana, xa que non consegues pola vía electoral, a tombas pola vía das armas, no caso de Ourense hai un fenómeno moi importante. Na provincia de Ourense, o líder da reacción, o líder profascista, Calvo Sotelo, que era de Tui, apresentase pola circunscripción electoral de Ourense. Entón, hai as eleccións que seguían baixo a lei electoral de 1906, como a lei do carallo 29, pola cual, sin unha circunscripción electoral, non se presenta, só se presenta unha candidatura, xa non hai eleccións. Entón, todos van directamente para ese candidato. Entón, era un acordo entre as cúpulas, e evitaban e concentraban. Ahora, eu son do Partido Conservador, tú és do Partido Liberal, entón, eu me reparto Bande, a cambio, a ti douche Valdeorras. Tú levaste o Carballiño e eu quedome que en Ribadavia. Iso era como funcionaba. Entón, nas eleccións de febreiro de 36, houve pucheirazo na provincia de Ourense. Non o digo eu, o di Castelao non sempre en Galiza, o di os partidos republicanos, o di o PSOE, di o PC, de facto, hai unha gran manifestación despois das eleccións de máis de 10.000 persoas, unha parte máis crónicas dos diferentes jornais de Ourense, protestando e solicitando que se anulen as eleccións na provincia de Ourense. Por que hai un pucheirazo masivo na provincia de Ourense? Porque o líder da dereita fascista, Calvo Sotelo, non lograra acta de diputado. Entón, houve un reparto entre as cúpulas dos partidos republicanos pequenos burgueses, ou seja, Esquerda Republicana, Unión Republicana, Coacea, CEDA, Renovación Española, e se sacan os votos a outros candidatos. Concretamente, ao líder do Partido Comunista de España, Benigno Álvarez, que só saca 20.000 votos en febreiro de 1936. Hai unhas presións moi grandes e as presións non consiguen anular. O que se fai, as eleccións, o que se fai é anular, por dentro das actas, 106.000 votos na provincia de Ourense. Anúlase o 50% dos votos que se meteron nas urnas. Metade para darlle a candidatura, a acta de diputado a Calvo Sotelo, porque eles pensaban, a pequena burguesía republicana, que se se quedaba fora, iso ia a cerrar o golpe de Estado. E no mes de abril, teñen lugar as eleccións para compromisarios que escollerían ao presidente da República. O sea, tres meses despois de febreiro, no mes de abril. No, dous meses despois hai eleccións. Na provincia de Ourense, Benigno Álvarez logra
na selección para compromisarios, 85.996 votos, 86.000 votos, ou seja, máis votos dos que consegue PSOE, Bloque e no momento en que estaba en alza en Marea Xuntas na provincia de Ourense. Como se explica que en dous meses pase de ter 20.000 votos a casi 86.000? Pues se explica polo pucheirazo. É verdade que nas eleccións para ser os compromisarios para a presidencia da República, a dereita non participa e houve unha abstención máis elevada. Mas eu creo que aquí está parte do kit que pode explicar todo o que aconteceu na esa primavera vermella na provincia de Ourense, a guerra aberta, a tiros, a violencia política xeralizada na cual estaba instalada a provincia de Ourense a partir de abril-maio de 1936. Morreron 5 ou 6 dirigentes comunistas, entre eles o que era o secretario político do PC na provincia de Ourense e que era o home do PC na comisión para elaborar o Estatuto de Autonomía de Galiza, ¿no? Os enfrentamentos a tiros entre falanxistas e comunistas estaban á orde do día. Pero era evidente que se ia producir un golpe de Estado. Eu dixen antes que a causa era basicamente de que o golpe triunfou no 36 pola timoratismo e a falta de decisión, a indecisión dos gobernadores civis, iso é verdade, mas aquí tamén faltou por parte do movimento obreiro, das organizacións revolucionarias e as organizacións de esquerda, ambición, coraxe e audacia. Porque igual que en Xixón, en Barcelona, en Madrid e noutras localidades do Estado español, foi a clase obreira que levou iniciativa, atacou e tomou os cuartéis, liquidando aos oficiais faciosos, aquí se estuvo esperando até o último momento. E cual, se non estás armado, a resistencia que houve na provincia de Ourense ou que houve no Val do Limia, que foi unhas mínimas escaramuzas, cortáronse unhos postos de telégrafos, non? En Trimo, unhas árbores, houve unhas tentativas de guardias roxas en Bande durante varias horas a partir do día 19. Todo iso, se non tes armas, te estás enfrentando a unha situación regular, a unha situación ben armado, que foi o que pasou aquí, na Porta do Sol. Claro, se os millares de obreiros que estaban na Porta do Sol estuveran con tivesen mauseres e pistolas nas súas maus, o carreró non duraba nin 5 segundos. Se metía un tiro na cabeza e morto can acabou xa raiva. E tomabas a partir de aí Vigo. Outra cousa que viría despois, que se perdese máis adiante, por outra razón, mas claro. Eu creo que iso é importante para entender, digamos, todo o proceso de amnesia colectiva que fai unha lectura do pasado que non se corresponde coa realidade. A provincia de Ourense non era unha provincia reaccionaria, era unha provincia moi avanzada, onde o PC creo que tiña a quinta ou sexta, ocupaba o quinto ou sexto lugar no número de militantes no conxunto do Estado español, era basicamente campesinos, labregos, en prácticamente todas as comarcas da región chamada Val do Limia había células comunistas, ou había unha célula comunista. Pero non sei onde son eu, Muños, había 3 ou 4 células comunistas constatadas. Por si non trimo ninguna. Non está claro iso. Pero o Sindicato de Oficios Varios de Entrimo solicita a incorporación á Federación Campesina da Provincia de Ourense dirigida polos comunistas. E tú o tens registrado, como o tenho registrado eu, que no momento en que incautan as instalacións da Casa do Pobo de Entrimo, unha parte dos libros, que había que saber onde acabaron, que se quedou con eles, da Biblioteca Obreira, eran libros marxistas. Que non creo que exactamente fosen do PSOE. Claro, non sin algúns que estuveron ali na... había algún que sí que tenía... Eu é porque... Os que eu entrevistaba, os que tratei, pues, ningún. Teño a idea de que algún podía ser por referencias, pero así, a Casa do Pobo ali, era un sindicato máis que campesino, era obreiro. O que pasa que eran xornaleiros, era... Claro.
eran pintores, eran canteiros, era gente de allí. Es curioso porque el sindicato ese quería que ningún obrero aceptase un puesto de trabajo si no era a través del sindicato. Se jugaban fuerte. Entonces, claro, se daba generando unas. Ellos querían, digamos, hacer una especie de lobby, digamos, y que si queréis contratar un trabajador, un albañil, fala aquí con el sindicato. Es decir, eso. Pero bueno, eso. Claro, pasa que hay que estudiarlo. Mas eso no es una cosa de entrimo. No está exactamente regulado por la legislación laboral del Frente Populista del 36, mas de facto había un acuerdo. Para poder acceder a un puesto de trabajo había que estar sindicalizado. Si no estaba sindicalizado, no te iban a permitir conseguir trabajar de xornaleiro, ni unas obras públicas o no que fuese. Tenía que estar sindicalizado. Pues haría sí, sí. Y que no estaba sindicalizado, se presionaba y no podía trabajar. Y hay así miles de casos. Hay denuncias. Los casos donde se ven las denuncias que fan contra republicanos o antiguos militantes republicanos o militantes obreros que dirigía o sindicato que obligaba a estar sindicalizado y no se permitía trabajar en la construcción de estrada de no sé dónde o de xornalería de no sé cuánto, si no tenía. De facto, los galegos que iban a trabajar a Sega, a Castela, tenían que estar sindicalizados. Si no, o llegar a los lugares de destino, no se permitía. Como pai está hospitalizado, hay unas semanas, o señor que estaba con él allí, que tenía 104 años y una cabeza mejor camino, morreu unos pocos días, contó que con 14 años iba a segar a Ávila, ella a pé, y que tenía que estar, decía él, no Partido Comunista, no era Partido Comunista, era no sindicato, decía, tenía que tener el carnet del Partido Comunista. Porque si no teníamos o parte del Partido Comunista, llegábamos allí y no nos daban otro, o xornal. Crudesindo llamábase. O hombre. Entonces, eso aparece registrado. Claro, yo creo que yo busqué en muchos lados y no atopei a legislación laboral. Mas eso era, puedo asegurar lo que era así en la no, primavera del año 36. Está claro que se declaraban comunistas sí, claro, masivamente asiento. Os claro, pero claro, no era se sentía, afiliación. Digamos, afiliación claro, tipo Lenin de claro, que está y cotiza y tal, no, era. Pero Román, pero eso es normal. Se sentían comunistas, no administrativamente, sino ideológicamente. No, pero como era, la revolución se fichó en donde fichó en Rusia. De sindicalización obligatoria. Claro, ¿no? Que parece que fueron comunistas. Seguramente claro, los tipos que llevaban un sindicato eran del PC. Claro. Más caro. Entonces, a lo mejor hacían contas. Y algunos de ellos. Yo voy a votar otro tema, sí, si no vamos. Sí, claro. Otro tema, porque. A mucha gente confía, o fíjese muchas ilusiones. Las ilusiones con memoria histórica. Ahora otra gente se sigue haciendo ilusión porque dicen que esta es una ley mejor que otra, a historia democrática. Y yo digo que ni una ni otra no podemos hacer ilusiones. Ninguna ni otra va a traer verdad, justicia y reparación. ¿Es porque digo esto? Porque el sistema que se sustenta hoy en día es prácticamente el mismo que dio el golpe de Estado. Explico esto porque se fala a veces de que no se hizo depuración de la fuerza represiva, del ejército, de los jueces. Se fala eso. Y qué casualidad que no se fala. No se pide hacer depuración dos que realmente estudiaron, analizaron, promoveron a reforma política. Porque a reforma política no fue ni a policía, ni un ejército, ningún estamento. Estaban al servicio de los que propusieron a reforma política. Y los que hicieron la reforma política fueron los grandes capitalistas, los banqueros, los terratenientes. ¿Por qué? Porque corrégeme. De Franco quedaban corsetados, ellos querían tener más gaño y miraban que con apertura hacia mercados exteriores iban a tener múltiples ganancias, que le dio a la historia de ellos a razón. Todos aquellos capitalistas que apoyaron a Franco
coa democracia ganaron os asentos 100, incluso en casos o 200% de gaño. Eses foron os verdadeiros impulsores da reforma. E nadie fala deles. Cando falamos da reforma, houve moito desos asesinos que se enriqueceron, que lle roubaron a republicanos, a comunistas, socialistas, os seus bienes, e non nos devolveron sin día. Os que vivimos en parroquias ou en pobo nos damos conta, sabemos, porque nos conta, que aquel campo non era do chaval, senón que era pois de señora Rosa. Pero que o seu marido foi asesinado e o chaval quedouse con aquel campo, con aquela casa, e con aquela novia e aquela muller. Eu coñezo un caso de Coruxo, que salía unha muller moi guapa cun socialista, e foi muller de Polinar. Colleu e dixo, se ti queres que se salve o teu home, tens que casar comigo. Depois o home tamén, bueno, o novio, que non estaba casado, o novio tamén foi asesinado. Pero quero dicir, non me quero enrollar, realmente o que fixeron a transición foron os capitalistas, como as guerras que hai polo mundo adiante non afán os exércitos. Hai un, agora non vou dicir porque non me acordo, hai un clan da xente máis rica do mundo que se reúne e toma as políticas para levar a cabo. Entre ese clan, que non sei porque está aí, está a emérita Sofía. A emérita Sofía, que eu sepa, non é moi rica, pero está nese clan que son é moi reducido, que son os que deciden vamos a facer a guerra en Ucrania, van a facer a guerra en Asia, ese é o principal enemigo. Da comisaría, cando me tuveron, a policía decía, non somos profesionales. Non estamos aquí, en parte tiña razón, en parte, solo en parte. Pero se vos ganades os comunistas, vais a ter que ter policía. E non vamos estar con vos, vas a defender o vosso sistema. Sí. E hai casos históricos que cando se deu a volta a tortilla, eses torturadores eran máis comunistas os comunistas. De palabra, perdón. Entón, ese é o problema. Eu creo que digo isto porque a Cruz do Castro está aí e vai seguir estando. Vigo está cheo de simbología fascista, ruas, o yugo e a flecha están penduradas por todas as fachadas. Porque pasou en Italia que non hai signos de fascismo? Porque ali sí colgaron a Mussolini. Pero se fixo un antes e un despois. Aquí non se fixo un antes e un despois. Aquí non pode dicir, como dice Podemos e como dice o PSOE, manter a Cruz dos Caídos. Iso hai que demolelo todo o que había que facer, que algunhas organizacións revolucionarias intentaron voando. E iso hai que voalo, iso hai que destruílo. Iso non se pode manter aí, porque aunque se pinte de vermello, sigue sendo unha cruz representante fascista, igual que a do Castro, se pode pintar de calquer sitio. Iso é unha cruz fascista. Viu Franco a inaugurala. Tengo que dicir que está publicado este libro de Garcés, Soberanos Entrevenidos, popular. O Departamento de Estado americano pactou con Franco, dice, tú morres na cama e tú podes dar aquí a Juan Carlos de sustituto de rei. O sea, foi pactado, entendes? Entón, claro, é que aquí o problema é que España non é un país soberano. A política española se decide de fora. E aquí o que se sai do rego non o sacan fora. Suárez non queria entrar na OTAN. Montan o tejerazo e xa antes do tejerazo se por onde. Pasa que despois o Tejero se pasou de frenada, os que lanzaron xa querían frenar, e xa, para que dixen, son os que mandan. Pero Suárez era o xefe do movimento. Xefe do movimento, cando dice, área Navarra non vale, vamos a por a Suárez. E Suárez morreu para todo o mundo, te falas con xente do PC, falas con xente do PSOE, falas con xente de cal partido e dices que Suárez foi un demócrata e que fixo moito, gracias a él,
que legalizó OPC y tal, hubo la transición, estamos en democracia. Estamos en democracia, no estamos en democracia. ¿Sabes cuándo vamos a estar en democracia? Yo sé, porque soy un proletario. Cuando el trabajador de la fábrica no le tenía miedo al jefe, a los encargados. Y hoy hay más miedo que incluso que en la época de Franco en las fábricas. Eso es toda Europa. Bueno, toda Europa, por eso no hay democracia. A democracia cuando un obrero dice, yo produzco una riqueza, yo no tengo por qué tener miedo. Ainda por encima de trabajar, tengo que tener miedo. A represión, a que me despidan, a que me... No, porque es de una farga. Oye, ahí ven un cargado. Es que es un hombre como ti. Es, no digo nada, se ven, ahí ven los jefes. Se ven los jefes. Esto no es democracia. Democracia es cuando la inmensa mayoría de la población... ten o poder, a inmensa mayoría de la población, y no podemos tener el ser humano miedo uno a otro por lo puesto que ocupe la sociedad. No podemos tener miedo, eso es democracia. Mientras haya ese miedo no puedo en la gente trabajadora, no hay democracia. Eso es socialismo, no es democracia. Socialismo, ¿verdad? Sí, esto hay que terminar, ¿eh? No, tocó un tema importante, no, no, porque en Estelantis hay que repetir la selección. De todas maneras, nunca se fijó, como este año, que la gente fuera perseguida a ver a quién votaba, quién sobrecogía, etcétera, etcétera. Esto es real. Sí. Eso no es una afición, ¿eh? Manolo, esto es real. Aquí es maravilloso. A que concordamos todos. Hay que concordar. No, que no es un tema de democracia, un tema de socialismo. Pero hay dos indicios. Pero si no continuista, ¿no? Concordamos de diferentes maneras de decirlo, ¿no? Y estamos absolutamente de acuerdo, porque de esos que estamos aquí nos conocemos todos y estamos incluso casi las mismas cosas, ¿no? No antifascismo, porque el antifascismo continúa siendo necesario, ¿no? Y sin embargo, cuando dices que es antifascista, que estás como una puta cabra, ¿no? Antifascista, eso no existe, no es necesario. Incluso, ¿cómo puede estar en contra de algo? Y que no se puede estar en contra, no entiendo esa definición, en contra... No entiendes que hay que seguir luchando contra las mismas cosas, o que Telmo decía, contra los mismos que... fixeron o fin que fixo Franco, o continuismo que chamamos, un continuismo máis moderno que agora le chaman de diferentes maneiras. Os fascistas continúan estando aí, continúan construindo de diferentes maneiras un estado difícil de atacar, un estado que representa evidentemente, como dio Telmo, as grandes fortunas. Pero bueno, si nos pomos demasiado trágicos y dejamos ese optimismo necesario, pues marchamos para casa y no hacemos nada, ¿no? Porque yo siempre digo mismo, optimismo es necesario para continuar. Una cosa que me llamaba la atención, ¿no? Que era, por ejemplo, lo que se cuenta de que en la época de, bueno, en el año 36, por esos aledaños, toda esa época, por ejemplo, lo que ven diciendo el libro, ¿no? En la zona de Orense, sindicalismo, comunistas, tenían una gran mayoría, tenían un gran arraigo y tal, ¿no? Me imagino que en aquella altura no habría grande cultura, había mucho analfabetismo también. Pero sin embargo, sabían identificar o enemigo. Yo sé, en la sociedad moderna, con todas las herramientas que tengo, o capital a su disposición, a cultura, a entretenimiento y todos los medios de comunicación, diluíron toda esa línea, porque antes mirabas gente que se declaraba antifascista, que iban a guerrilla y no sabían escribir o seu nome, pero sabían que era o enemigo, pero sabían que era, y yo sé, esa trinchera eliminóse. Distinto de clase, chavos. Sí, exactamente. Un dato histórico porque estás aquí. O domingo se celebran 100 años dos mártires de Sobredo, 100 años. Hay un acto que entre Concello de Tui y Salceda, en Sobredo, que fueron las revoltas contra los foros, donde hubo varios muertos, del Villarey,
e se sale de do Torreiro de Sobredo hasta o monumento, digo, o Miño. Aí ten anos. Digo porque eu son de Sobredo, me ven de, me ven de, na sangre, non? Na movida. Era solo ese dato, porque vale, soy pues supera. Vale. Vais unha vez a agradecer a presenza de todos.